A Asociación Amicos presentou esta mañá na sede da patronal boirense unha nova edición do seu calendario solidario. É xa un habitual por estas datas. O calendario volve a estar protagonizado polos propios usuarios da entidade, persoas con algún tipo de diversidade intelectual, que pretenden demostrar que a pesar das dificultades, entre elas a COVID, seguen a loitar pola súa integración. En Amicos, aunque estemos con máscaras, estamos orgullosos de ser como somos e damos as grazas a todas as persoas que nos animan e nos axudan ao noso día a día. Moitas grazas pola súa colaboración. Precisamente todo o recadado este ano coa venda dos calendarios irá destinado á adquisición de EPIs contra a COVID. A recaudación deste ano vai dirixida á adquisición de EPIs, equipos de protección individual, frente á COVID-19. Como en anos anteriores, os calendarios estarán á venda en diferentes puntos dos concellos da comarca. O prezo será de 5 euros para o tamaño máis pequeno e de 7 para o grande. En Boiro, Farmacia Cima de Vila; en Rianxo, Farmacia Lozo; en Portosín, Farmacia Romai; en Noia, Congelados Maica; Concello de Ribeira, Farmacia Villamil. Queremos animar a todo o mundo a que colabore con esta iniciativa. Para levar adiante o seu proxecto, contaron coa colaboración de Lesmes Fotógrafos de Ribeira. Eles foron de novo os encargados de realizar as fotografías do calendario. Ademais, dende Amicos, quixeron agradecer tamén a axuda prestada por numerosas empresas da comarca, que tamén colaboraron con eles, e que fixeron posible que un ano máis o seu calendario puidese ver a luz.